Pois, José Manuel, moitísimas grazas e, bueno, pois nos alegra saber que polo menos estás conforme coa sentencia na que chegase tarde. Moitas grazas, José Manuel. Moitas grazas, vos. Unha aperta. Pois, como dicíamos antes, dende o sábado non poderemos viaxar con produtos cárnicos nin lácteos ao Reino Unido, polo que se acabou iso de levar o chourizo e o queixo na maleta cando un ía, por exemplo, a Londres. Antonio Mosquera está, pois, con un sector que se vai ver afectado por esta medida, cos gandeiros. Antonio, contanos. Pois estamos cos nosos gandeiros de confianza, efectivamente, con José Antonio e con Ángel aquí en Bidueiro, no Concello de Friol, para falar sobre esa medida que comentabas ti, Juan Fuentes, a prohibición do Reino Unido a todos os viaxeiros de calquera país da Unión Europea a poder entrar no país con calquera produto cárnico ou lácteo. Pero, como dicía Juan, non falamos das vacas vivas, falamos de paquete de xamón, por exemplo. Todo isto ven polo medo que lle teñen a febre aftosa, que antes nos explicaba Ángel moi ben en que consiste isto da febre aftosa, que nos pode recordar. Que é isto da febre aftosa? A ver, a febre aftosa pode estar hoxe a población de momento tranquila, que no ser humano non afecta de momento. Vale. Iso que afecta de momento é aos animales alá, que aquí non está o riesgo está en Reino Unido, por iso dicen que non podemos pasar. É os animales, por decir que teñen pezuñas. Vale. Vacas... É unha enfermidade que afecta aos animais de pezuños, vacas, porcos... cabras, por decir, todos esos animales, ¿no? Correcto. Creo que se viron casos, creo que en España... En España, de momento, eu non teño conciencia disso. O que vimos sí que había algún caso en Alemania, en Hungría, en Eslovaquia, non sei se en Austria, estou falando de memoria, pero claro, na Unión Europea, libre circulación, o medo que ten Reino Unido é que de calquera país da Unión poida entrar esa enfermidade e afecte, é como unha medida preventiva para os seus gandeiros. Tamén a pregunta que eu me fago, José Antonio, é, porque eu, desde a ignorancia, como pode un paquete de xamón ser algo prexudicial, non? Un paquete de xamón envasado que iso poida causar un contagio, non? Iso é o que eu non sei se ti sabes. Eso non ten lógica, porque se vai envasado non ten lógica. É dicir, claro, pois levan o cocho vivo, pero envasado, que lógica vai ter? Eu que me pregunto eu, non? Porque falamos dun paquete de xamón envasado, claro, baleiro, por exemplo, non sei ata que punto, pero bueno, seguramente algún experto nos pode dicir. Ademais, todo isto chega, curiosamente, non? Apenas un mes despois do boom que houbo en Galicia con este tipo de vaca, a vaca rubia galega, igual que a que levou Henry Cavill, non? Correcto, é a mesma. Es decir, pasamos de hai un mes estar na cresta da onda de a rubia galega e o máximo Henry Cavill, o actor inglés que ven aquí, a de repente quitamos todo. Un baixón, a darlle a volvernos poñer polo suelo, es decir, dunha maneira. Estábamos en auga a rubia gallega, que era a mellor carne do mundo, a máis sabrosa, por decir, a máis deliciosa, todos esos adjetivos que lle podemos poñer, ahora a volvernos poñer no suelo, por decir dunha maneira, porque isto afectanos muchísimo. Isto, aunque non vaya con nós, porque de momento aquí non hai constancia da fiebre aftosa, ni moito menos, pero perjudícanos bastante ao sector. Por lo menos en imaxe, En ¿no? imaxe, claro, en imaxe. A ver si van a pensar que todas las vacas... Isto hai que poñelo... A ver si van a pensar que todas as vacas están contagiadas ou algo, ¿no? Que va, aquí de momento non hai nada disso. Sí que é verdade que pasamos en apenas un mes de estar na cresta da onda, que Henry Cavill quere rubia galega, ven aquí para comprar, non sei que foron 20 vacas, Sí, 20. E de repente agora, medo pola febre aftosa, cortamos ata a chegada de xamón. Creo que hai certos produtos que non se cortan, como por exemplo o chocolate con leite, pero bueno, que produto cárnico e tal, sí que o cortan. Chama atención. Home, non podemos falar, antes falábamos aí fora de cámara, non pensas nun boicot. Non. Ou sí, non? Non pensas, pensa que esta noite, ademais, Real Madrid-Arsenal, o mellor mañá, se pode prohibir, non sei, se pode prohibir... Xa prohibir todo. Non queremos, non pasar, pensas nun boicot, que va, hombre, que va. Que a xente esteña tranquila de momento, que a ver, isto danlle... É verdad que hai que prevenir a todo eso, pero cando, por decir, se hai alá, cando chega aquí, eso ainda ten que pasar en menos ahora neste tema. Pero sí que vos parece exagerada a medida, sobre todo porque chegaron a dicir que incluso o bocadillo que compras no duty free tampouco cho deixan levarse de un bocata de xamón con queixo, que tampouco cho deixan levar. Isto parece excesivo. Encima a multa que ten. Efectivamente, ben apuntado, José Antonio. A multa falaban de máis de 5.000 euros. 5.000 euros, sabes? Pagar un bocadillo. E eso, mira, se queren joder a marrana, Eso é joder o mercado. Duras declaracións, Joder a marrana. Exactamente. Padre Patiño, creo que está en plató Padre Patiño. Pater, pongo si queres auricular, Ángel. Pater, creo que querías apuntar algo. No, hombre, me acordo de pequeno que levábamos hasta o unto de Galicia para facer o caldiño alá, que meu pai le gustaba moito, e levábamos daqui cantidad de cousas enormes.
Pero a primeira reacción ya foi a Asociación de Produtores de Cerdo. Empezaron a aplaudir ya. Nada máis que esta decisión do Reino Unido, aplaudiron a decisión porque, claro... A eles sí lles favorece, claro. Favorece, e despois da noticia que últimamente despois vamos a comentar, máis todavía, porque hai unha falsificación de marcas en embutidos tamén. Home, mira, se é cousa exagerada, non, porque mentre estaba falando, entre unha curiosidade, busquei o dato. Mira, dende o ano, falábamos aquí da febre aftosa, de se pode transmitir aos seres humanos ou non, que ese é a excusa da... Sí, o medo, non? O medo, non? Bueno, pois mira, dende 1929, mira que se choveu, vai facer 100 anos, cantos casos pensades que hai ou que houbo de transmisión de febre aftosa de animais a persoas? 40. O último no ano 2001, é dicir, fai 25 anos que non pasa algo similar e que non pasa prácticamente nunca. É certo buscaron eso como podían buscar outra pasar, manera. é certo que pode pasar, é unha efectivamente, defensa, como está facendo Trump lá, todo eso, pero que jorobar aos Pero demais. vos crees que esta decisión non se toma con conciencia sanitaria? Estás dicindo isto? Eu penso que non me atrevo a decir tanto porque non o sei. O que sí podo afirmar é que a estadística, os números son os que son, hai 40 casos en 100 anos. Se isto é suficiente como para establecer unha prohibición deste cariz que ten consecuencias económicas moi grandes, home, pois, quen son eu para decilo, pero, dende logo, como persoa, chámame a atención poderosamente. Falaban de sancións, decías antes, Miguel, de ata 5.000 euros, non? 5.000 libras. Que sería incluso Son máis. Que son máis. Sí, aí dependería pois, do tipo de infracción que estemos cometendo. Como decía o amigo de Antonio, saeríanos caro o bocata, a verdade? Porque esteamos ou non de acordo, o certo, Antonio, é que, como ben apuntabades, a norma está aí e está para cumprila, claro. Pero date conta que hai tendas españolas. Entonces, hai que saber a cantidad, non sei agora, como tal, ao lado da miña casa había unha tenda española, a propietaria era de Cariño, e vendía unha animalada. Entonces, hai que saber que produción, que venta, que tal, se desplaza para vender en esas tendas españolas. Entonces, que non sei. Os primeiros damnificados xa son os propios ingleses, non? Claro, sí. Que se privan do noso produto tan maravilloso e do resto de países. Insistimos que é por resto de países. Pois, Antonio, moitísimas grazas. E grazas a estes gandeiros que te acompañan, que son ben simpáticos e ben amables. Son de Friol, así que son bons. Graciño, sí, Friol e frío, que teñen bastante,